e as medidas da Consellería de Educación de non por remedio van na liña de converter o ensino público nun ensino subsidiario e mesmo podemos falar casi dun ensino residual. A reducción continua e traumática do profesorado, a eliminación do sistema universal de gratuidade de libros de texto, a reducción drástica dos orzamentos de funcionamento dos centros. E todo se xustifica coa crise, todo se xustifica coa necesidade de reducir orzamentos, de reducir gasto, como se realmente estuviéramos falando dun ben de consumo. Non é o mesmo, polo tanto, que exista un goberno con maioría do Bloque Nacionalista Galego e un alcalde do Bloque Nacionalista Galego ou que exista un goberno de maioría do Partido Socialista ou do Partido Popular. Un ensino público de calidade, un ensino achegado ás realidades, un ensino donde se potencie e se poñan en valor fundamentalmente a nosa cultura e, como non, a nosa lingua tamén. Un ensino que sexa quen de compatibilizar todos os desexos e as arelas dos homes e mulleres, dos pais e das nais coa súa vida laboral, coa súa vida familiar. Un ensino progresista, un ensino moderno dende o público. Esas son as apostas que un alcalde nacionalista e que un goberno con maioría BNG priorizaría